Hola, hola a todo mundo, como estades? Eu son Zacarías Ofacas e estou aquí camiño de Barbadás e estou aquí para vos falar das festas. Vos gustan vos as festas, non si? E non sei a que tipo de festas ides, a festas desas da piolla, seguro. Eso me decía a miña boa, a ti non te convidan máis que a festas da piolla. Mentira. A min convídanme a festas de moito nivel, a festas de aristócratas. De feito, eu estive o ano pasado na famosísima festa que deu a señora Condesa da Peneda. Unha auténtica festa de aristócratas, 3 días metidos na mansión da Condesa, unha fin de semana enteira. E a Condesa da Peneda trata sempre de levar os mellores e máis cualificados invitados. Xente intelixente, con talento, xente interesante, xente que saiba cantar, tocar o piano, contar historias ou polo menos xogar as cartas. E o ano pasado, a señora Condesa da Peneda convidou por vez primeira a don Alcides dos Santos. Non o coñecía, pero ir a falar do seu grande talento e intelixencia. E realmente, Alcides soa nome de persoa intelixente. Don Alcides dos Santos era un tipo moi peculiar cunha pinta ben curiosa. Levaba a cabeza e a cara perfectamente afeitadas, as orellas puntiagudas como a un gnomo de xardín, e as gafas, o lente esquerdo de cor verde forma circular, o lente dereito de cor vermella e forma rectangular. Pero na festa, Alcides dos Santos resultou ser toda unha decepción. O primeiro día prácticamente nin se lle viu pola mansión da Condesa. O primeiro día foi o día dedicado aos deportes ao aire libre. Deportes de aristócratas, claro. A saber, golf, críquet e polo. O polo que saibades que é o deporte máis aristocrático que existe no mundo. O cabalo fai o traballo e o aristócrata leva a medalla. O segundo día foi dedicado ás grandes paparotas, á bebida, á música e a desenfrenos de todo tipo. E Alcides estivo por ali, pero non falou prácticamente nada. O terceiro día estaba a chover que non paraba e estábamos todos metidos no salón da Condesa escoitando un cuarteto clásico de cordas facer a súa moi particular interpretación do Despacito de Luis Fonsi. Cando de súpeto, don Alcides dos Santos púxose en pé en medio da sala e dixo: «¡Paren! ¡Paren a música! Donas e cabaleiros, teño que anunciarlles que veño de facer o máis importante descubrimento científico da historia da humanidade!» Levoume moitos anos investigar isto, pero despois de tanto traballo, por fin conseguín ensinar a falar aos animais. Investiguei con moitos animais diferentes ata que por fin atopei os gatos, porque os gatos viven con nós e ademais os gatos teñen moi bo oído. E hai algúns gatos que son máis intelixentes que moitos humanos. Todo aquilo fixo intervir o señor conde. A ver, don Alcides, é moi fácil vir aquí e decir todo iso. Terá vostede algunha proba do que está a afirmar? Por suposto que sí, está aquí mesmo Tobías, o gato da Condesa. Ah, xa entendo. Vostede ensinou a Tobías a decir algunhas palabras simples. Ven aquí, comida, obsolescencia programada. Non, señor conde, Tobías fala tan ben como a vostede ou como a min.